historia terrorífica. Un domingo moi soleado, uns amigos foron ao monte a pasear coa súa familia. Os nenos e nenas que se chamaban Rosalía, Sara, Izan, Clara e Xian saíron a dar unha volta e se perderon polo monte. Camiñaron mortos de medo ata que atoparon unha aldea zombi tan escalofriante que berraron. En ese momento espertaron os zombis que ían a por eles. Empezaron a correr, entraron nun cole encantado onde había zapatos zombis que os perseguían, morcegos zombis que eran cámaras de vixilancia e tamén unha profesora zombi sen ollos que se arrastraba polo chan como unha serpe e os quería atrapar. ¡Socorro! Berraba Rosalía. ¡Auxilio! Dicía Xian. Querían saír do cole encantado, pero a porta estaba pechada con chave. Entón saltaron pola ventá e despistaron a profe zombi. Dende fora miraron que dentro do cole estaban os seus pais zombis, choraron moitísimo. Tiñan que buscar o xeito de rescatalos. Preto de onde estaban, atoparon un pozo infinito con lava que era o pozo dos desexos máxicos. Izan, o máis pequeno dos nenos, tiña unha moeda no teto. Pensou nun desexo e atirou. A moeda se fundiu, pero aínda así se cumpriu o desexo. E de súpeto os pais e os nais saíron correndo do cole. E non pararon ata chegar aos seus coches e marchar de alí. Entón soou o espertador en casa de Rosalía. Todo foi un soño terrorífico con final feliz. E colorín colorete, este conto nos saíu de chupete. Este conto o fixemos as nenas e os nenos de segundo. Nos Amaín 2021, que somos Daniela, Ismael, Enzo, Leo, Carla, Mauro, Sheila, Daniel e Carlos.